How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings. Rama desde Foz. Eloi desde A Coruña. Me cago en Diola. Espera un momento. Vale, esto vamos deixalo na edición. Volvemos, ¿no? Rama desde Foz. Eloi desde A Coruña. Desde Santiago. Isto é nada original. Un podcast no que teóricamente eu tiña que ter preparada unha entradilla para cada capítulo, pero sempre me pillades en calzoncillos. Non sei como facedes. Empezamos. Propúxenvos esta vez que fixéramos tamén un pouco de resumen un pouco do ano en podcast, o 2020 in podcast, como dixo Rama. En parte, a pesar de que o ano pasado dixen que eu non era moito de listas, pero claro, tanto escoitar polo tema da edición o episodio das listas, das tamén listas do ano pasado. Tanto escoitalo na edición, tamén en parte porque como este foi un ano un pouco especial, polo menos para min, ¿no? Incluído, foi un ano especial en moitos aspectos para todo o mundo, estou seguro, sí. Pero a min polo menos extensivo a como escoitei podcast e que podcast escoitei, ¿no? Que é o que un pouco solemos falar aquí. Entonces, pues tiña ganas de ver como tamén vos afectara a vosotros de alguma maneira, se foi especial, que sensación vos quedan, se volvedes un pouco, se volvestes á normalidade ou houve cousas que se quedaron e que, digamos, asociades especificamente a isto, ¿no? E, por extensión, calquera outra cousa que queirades contar do ano. Ese foi un pouco a miña motivación para preguntarvos sobre, ou para propoñer este tema. Sí, a verdade que o ano pois foi un ano para cambiar de hábitos para todos, creo, ou para cambialos e volvelos a cambiar ou para non habituarse a nada. Así, en general, Noé Rama, digamos, cambiou a vosa vida como para que vos cambiase, para empezar, a maneira que escoitades, non falo de contenido, ¿no? Pero decir, pues antes escoitaba máis, menos, ou polas noites, polas mañás, nos viaxes fora, esas cousas, cambiou vos a maneira de escoitalo ou neso quedou igual? Cambioume a maneira de escoitar podcast basicamente porque encontrei traballo e iso cambiache todo, de ter todo o tempo do mundo, non ter distinción entre horas e demais pues ter que cumplir un horario, aínda que este traballando desde a miña casa. Pois eu que note que desde o mediados de ano, cando empecé a traballar, que empecé a quedarme atrás en un montón de podcasts e escoitaba cada vez menos. Normalmente no traballo, cando estaba na oficina, era moito de traballar con podcast posto, pero quizá porque estando en casa xa de por sí un está máis distraído ou ten a capacidade de distraerse máis fácil, entonces xa maiores, o pouco tempo que estou definitivamente co autocaza aberto e demais, pues, se me poño un podcast xa me lío máis. O que me dou conta é que estou moito máis escoitando música, e ademais música repetitivamente a mesma que oindo podcast. E levo, de feito, tuve que borrar mitad dos podcasts que se me descargan automáticamente porque non había maneira de seguir o ritmo de descargas escoitando e logo. Isto asume, non é, que, digamos, desde que te quedaches sin traballo, digamos, incrementaches moito o que escoitabas, non? Porque, de feito, antes estabas na mesma empresa. Bueno, isto creo que non é secreto, non? Sí, dame a sensación de que antes cando... É un pouco eso, de que antes cando estaba na oficina, digamos que
a seguridade de estar na oficina ou o cambio de mentalidade que che supón estar na oficina, estar nun sitio ao que fuche especificamente a traballar, saber que o que tens que facer cando te tens que ir e cando tens que entregar as cousas, digamos que a min generábame unha urgencia por facer o traballo que traballando desde a miña casa a 1200 km do meu jefe, comunicándome por teléfono de vez en cuando, unha vez ao día, como moito, pois non acabo de ter. Entonces, nótome moito máis distraído, moito menos eficaz no traballo. Entonces, consecuentemente, esa culpabilidade que sei que teño, ou que esa culpabilidade que noto, pois o que me fai é que non me deu a cabeza para poñerme a escoitar sobre as diferencias dos chis e os suníes. Entonces poñome música por ter algo de fondo, por non andar tal, pero non me poño podcast. Tanto como escoitar máis antes ou non, non sei, é eso. Xa. Estaba máis despreocupado antes. Xa. E ao mellor tamén hai algo deso, de decir, cando estaba traballando, cando xa levaba 3 ou 4 anos traballando, igual estaba suscrito a moitos menos podcast dos que estaba suscrito pois en julio deste ano cando empecé a traballar, porque, bueno, pues tiña máis tempo libre, igual seguía diariamente moitos máis podcasts, e antes pues tiña un régimen máis lixeiro. Pode ser eso tamén. Pasoume un efecto parecido ao teu, pero moi distinto, a verdad, ¿no? Eu xa teletraballaba antes, digamos, antes pues escoitaba podcast non moito, pero de vez en cuando pues encontraba un pouco o rato para escoitalo mentras teletraballaba, ¿no? Eu facía unha especie de mixto que iba á oficina a Madrid de vez en cando e despois estaba na casa o resto dos días, como que di, ¿no? Ahora o que cambiou é que estando todo o mundo na casa, basicamente pues cambiou un pouco a forma de que teletraballamos, estamos todo o día no Teams, como que di, basicamente é raro sacar un cacho para estar tranquilo, para facer un pouco o traballo de concentración largo e reposado, no que por outra parte puidese estar como suficientemente, non sei, calmo e á vez o traballo suficientemente definido como para que puidese escoitar un podcast, ¿no? Entonces, ahora absolutamente, incluso ahora traballo todo na casa, pero digamos, é casi tan caótico ou estou todo o día no Teams ou coa teleconferencia coa xente do traballo ou con clientes que ni se me pasa pola cabeza escoitar podcast case, ¿no? Salvo os moi cortiños que tamén tirei un pouco por eso, ¿no? Pero por algún cambioume un pouco para tirar para algún moi cortiño deses que antes non facía. Notas? Sí, a min o que me pasou foi algo parecido a ti, Eloi. O sea, realmente notei o mismo. Eu non teletraballaba antes, pero sí que escoitaba podcast durante o traballo. Estaba acostumbrado a estar na oficina cos cascos postos, e cando fomos a teletraballar desde a casa, o que notei foi as interrupciones nunha oficina, pois son unha cousa de un par de segundos, de minutos como moito. É algo que podes reconectar rapidamente co fío no que estabas. Pero a mí o que me pasa é que cando é unha chamada ou unha conversación de Teams e tal, entre poñerte a compartir pantalla e poñerte en situación os dous no mismo e tal, pois leva máis tempo digamos, resolver calquer cousa e perdes o fío. Entonces, nas semanas de confinamiento estricto, sí que deixei casi totalmente de escoitar podcast nas horas de traballo. Fume bastante atrás nos que estaba suscrito. Sí, pasei a escoitar música, e despois, cando volvimos á oficina, sí que volvín á rutina máis ou menos habitual, pero a min 2020 foi o ano no que cheguei á saturación de podcast que sigo. Intentei meter máis na lista, despois cando falemos realmente de podcast aos que nos suscribimos este ano ou tal, xa vades ver que pois suscribime a este, pero non escoitei nada, suscribime a este, pero non escoitei nada. Esa foi a miña experiencia este ano, que parece que xa non podo abarcar máis. E sobre todo agora, estes últimos 2 meses que agora estou en obra, en obra xa olvídome de... non podo andar por aí cos cascos postos.
Xa me gustaría. Sí, a realidade eu creo que xa estaba saturado antes, no, basicamente, no, porque se quería non levaba casi nada ao día, no, e simplemente había uns que escoitaba máis porcentaje e outros que menos, no, e sempre que entraba algún baixaba outro, no, pero a realidade parece que, vamos, eu dixen eso, pero non só eso, a min a verdade que no meu caso o deixar de viaxar foi claramente o que me reduciu o meu espacio, digamos, que máis tiña, no? Porque era cando máis escoitaba, o sea, ou no bus, ou no metro, ou do hotel á oficina, eses ratos estaban completamente cheos, eu era cando máis escoitaba, no? Pero, digamos, agora estando na casa, como quen di, no? Sempre hai outra cousa de alguma maneira, no? Eso foi o que me reduciu máis, no? Entón parece que estamos un pouco, aínda que por múltiples motivos, pero parece que máis ou menos nos está pasando un pouco, sí, en distinto nivel, xa vemos que hai como parece un teletraballo, pero ao final hai moitos teletraballos, cada un sen o traballo que tes ten un pouco unha pinta, no? Dicías, non? Sí. No, sí, que me gusta que leves tú o que son tres exemplos claramente distintos, no meu caso unha cousa completamente personal que ten que ver pois, coa miña situación anterior e posterior, no voso tamén, non? Pero o vexo moi claramente no meu, quero decir. Que me gusta a idea de intentar recuperar a partir de eso unha idea general que pode ser aplicable a máis xente. Eu realmente o que decía iba a ser outra vez volver ao caso particular, pero case prefiero deixalo coa idea general. E vou vos decir si creedes que particularmente nosotros, porque ao final levamos moito tempo escuitando podcast, ou mellor xa 6-7 anos escuitando diariamente podcast e chegamos a escuitar moitos, que estamos xa un pouco de volta da moda dos podcast, ou da moda, ou da fiebre dos podcast, ou que ese hartazgo ou esa saturación que máis ou menos manifestamos os tres non terá que ver tamén con que xa estamos un pouco hasta as narices de demasiado mainstream. Como... non sei, realmente houve un momento no que cando me puxen a escoitar podcast, pois deixei de ver vídeos en YouTube, por exemplo. E agora, pois, igual me apetece máis ler que poñerme a escoitar un podcast se teño unha hora libre, ou me apetece máis decirle a Adriana se vemos algo en Netflix xuntos que poñerme a escoitar un podcast pola miña parte. Eu noto algo de saturación, porque é eso, aparte, outra cousa que noto é que moitos podcasts que objetivamente sempre me gustaron, tipo Radiolab, This American Life, Throughline, que incluso recomendei o ano pasado mismo, agora poñome descárgaseme automáticamente, vexo na lista de reproducción da app que o seguinte capítulo que me vai vir é un podcast de 50 minutos sobre o Tribunal Supremo de Estados Unidos, dame pereza. E iso antes non me pasaba. Entonces, non é solo o confinamiento ou a situación laboral ou tal, é que realmente, objetivamente, o medio dos podcasts igual me está empezando xa a facérseme moi visto, moi pesado. Eu no meu caso, sinceramente creo que non é así, porque todavía é o medio, o go-to, cando teño, se estou solo, non hai duda. Se estou solo é algo que é compatible, eu non hai duda. Eu nin me pasei audiolibros, nin nada nin a escoitar máis música, nin nada deso. O sea, se me o permite, sigue sendo o meu a miña opción, realmente. Eu non noto ese... Si noto eso que distí de que hai certos podcasts que igual levamos máis anos escoitando, no que, pois sí, quizás ese podcast sí me saturou, ou sí me... eu sí que teño a mesma sensación, pero non en general co medio. Sigo añadindo cousas que alegremente escoitaría. Simplemente a verdad que pasoume un pouco que o que antes eran moitos huecos que eran moi adaptables a esa primeira miña opción, ahora basicamente non teño os huecos, non? Eu que sei, algún dirá que ou
ocúrreseme a similitude como alguén de alguma maneira que vai se facendo maior, vai collendo máis responsabilidades, non é o meu caso, quero dicir, pero vai collendo responsabilidades, ou ten fillos, ou ten ten 2 traballos, ou ponse a estudiar algo, e de repente facía cousas que ahora deixa de facer, ou ver os amigos, ou xogar ao fútbol, ou ver o fútbol, ou calquera outra cousa, non? Eu creo que basicamente o día ten as horas que ten, e a saturación véxoa en casos concretos. Sí, eu estou exactamente igual. Eu a saturación encontreina non realmente... Eu encontreina cando me fun pa obra. Cando deixei de ter horas o día libres e cando non podía compatibilizar o traballo con escoitar podcast. E agora, esta semana e pico que tuven de vacacións, puxeme bastante o día, ainda con moitos que tiña aí atrasados. A parte que coincide que é final de ano e paran de sacar podcast novos casi todos. Entón aproveitei. Non escoitei nada novo, pero a lista de vellos sin escoitar pasou de 500 pendientes a 300. Que tamaño de iCloud tes para ter 500 pendientes? Neste ton no que estamos casi, ahora gustaríame preguntarvos nesta línea, ¿no? De unha vez falar ahora máis de non de nosotros mesmos, ¿no? Sino de contenido, ¿no? Pero non sei se queredes empezar en lugar de as mellores cousas que entraron ou que pues, suscribistes ou que mellor pinta vos tuveron, ou en lugar de eso empezar polo que deixou de estar no vosso top ou as decepcións ou ese tipo de cousas. Non sei se tedes... Noé xa empezou a dicir, ¿no? que hai cousas que pouco que foron dando pereza e xa acabaches de dicir tamén en Throughline, pero non sei se queredes expandir un pouco iso. Eu sí, pero vou repetirme, pero teño tamén a sensación de que é completamente culpa miña. Teño un pouco a sensación de que teño unha certa fatiga mental e que igual necesitaba as vacacións, logo sin bueno, levo sin vacacións, estuve en vacacións os primeiros 6 meses do ano, non? Pero unha vez que me puxen a traballar, a verdade que xa o primeiro día que estou de vacacións, oficialmente, igual teño unha certa fatiga mental. Entón, eu que me note que calquer capítulo que se presente denso, ou calquer podcast xa de por sí que por diseño seña denso e con unha certa exigencia mental de prestarlle atención, de intentar acordarte de cousas e demais, e a exigencia mental de escuitar cousas desagradables sabes, en fin, se me entendedes, que eu salto-me. Entonces, últimamente, que podcast saliron tamén do meu régimen habitual de podcast? Pois completamente culpa miña e nada que objetar a eles, que creo que siguen sendo o patrón dos podcasts e as mellores opcións para calquera que non seipa que podcast americano poñese a escuitar, pero levou un mes e pico sin escuitar ou escuitando con moita pereza Radiolab, This American Life, Throughline, os grandes podcasts de periodismo, un tema en profundidade durante unha hora, eses caeronse todos. Aparte deso, realmente outras non hai ningunha ausencia grande ou ninguna ausencia que bote de menos tanto como eses tres. Despois, por exemplo, cando se foi Avery Trufelman de 99% Invisible, era unha das miñas reporteiras favoritas. Creo que neste podcast xa temos falado de que non só reporteiras favoritas, sino que, sendo sincero, bastante crash. E cando se foi de 99% Invisible, empezou un podcast novo que se chamaba The Cat. Creo que seguimos, polo menos meu primo máis eu, e eu as 3 semanas xa me din conta de que ese podcast non era para min. Bueno, como entrou saliu, pero eso tampouco é digamos, non é un podcast que me importase tanto. Dame pena non escoitar esta muller, pero podcast non era para min. Non sei, Javier, se tes algún... Eu, dos que mencionaches, todos siguen na miña rotación.
digamos que sí que caeron algúns dese pau, pero digamos que o second tier do caixón dos podcasts de unha hora son os que non puiden seguir o ritmo. Que Por exemplo? de momento, porque ainda estou a tempo a miña intención era poñerme ao día. Quedanme 2 días de vacacións e moitos capítulos. Así que creo que non vai ser verdad. Pero, por exemplo, Hidden Brain ou Code Switch ou os long form non nos escoitaba todos, pero teño uns cuantos pendientes. It's Been a Minute de NPR, me acordo Sam Sanders. De Sam Sanders. Ese gustábame escoitalo todas as semanas. Levo, aquí dice que teño 19 pendientes, 19 capítulos. Obviamente, como é algo de actualidade, pues van ser 19 que non escoite. Parece razonable. Broken Record, por exemplo, tamén teño 18 capítulos pendientes. Sí, o Broken Record tamén o acabei abandonando. Sí que houve un momento... É un podcast que me gusta, pero hai veces que se fan demasiado pesados. Dependendo do invitado, algún sí que me levo saltado. E aquí teño algúns que me tiñan boa pinta, pero que seguramente non acabe porque non os chegue a escoitar. Sí, hai outro que tamén, falando de Broken Record é, por aclarar, é un podcast sobre todo de entrevistas a músicos feito por Malcolm Gladwell e Rick Rubin, un colaborador seu cuyo nombre non recordo. Falando de Malcolm Gladwell, Revision in History é un podcast co que tuve certos problemas éticos ou morales ou algo así, pero sempre me pareceu moi interesante. E tamén esta nova temporada, se non levo os mesmos 2 meses sin escoitar Revisionist History, foi porque directamente estaban en parón de entre temporadas e acaban de volver a empezar. Pero me parece que esta próxima temporada non a vou escoitar ou non me vexo con eso, coa agilidade mental ou coa capacidade mental ou coa, francamente, vexome con demasiada pereza poñerme a escoitar agora a este señor xustificando cousas injustificables solo para demostrar o inteligente que é. Ainda entendendo que esa é a gracia do asunto, que tampouco é que decir, sabendo que non hai sin juicios morales ao respecto. Entendo, como decías, Noé, pero tamén vos quería preguntar, porque a min as cousas que un pouco que me pasaron non son así un pouco de tan recientes, senón que máis ben estas tendencias empezaron un pouco antes, na época do primeiro confinamento aquí en España, ¿no? E non só polo que dixemos antes, polas miñas circunstancias personales, sino tamén polo contido que empezaron a sacar moitos podcasts, que era contido un pouco especial, ou ás veces con temática especial polo COVID, ¿no? Entendo o interés informativo, pero a min houve moitos que me empezaron a dar pereza, tanto COVID, que non había maneira de atopar outra cousa que estuvese relacionada, bueno, eu a verdade que non necesitaba non estaba naquel momento con esa necesidade de necesito contido, porque realmente, como tiña moitas cousas que non escoitaba ao 100%, pues sempre tiña repertorio, ¿no? Pero escoitei cousas desas que se sacaron e quitaronme un pouco as ganas de algún deles, ¿no? Por exemplo, que mencionaste sobre todo, empecé a ter un pouco fatiga Radiolab. Sí. A min provocaronmo eses capítulos especiales. E realmente creo que en parte de por que non volveu ao meu tope de lista, creo que pode estar, vamos, achaco a eso. E igual con outros. Pasou vos eso algo similar a vosotros? Radiolab, eses capítulos realmente o que fixen foi saltarmos. O sea, ciertos... Sí. O sea, hartazgo de temas e tal, pero Radiolab sigue sendo... Cambiou, non exactamente como era con Robert Krulwich, pero sigo valendo a pena. Vale, non, é que eu creo que me valendo a pena. Eu creo que isto xa o temos falado algunha vez. Radiolab pasáronme dúas cousas. A primeira foi o que dice Eloi, de que cando empezou o COVID fixeron unha serie de, non sei se foron 5 ou 6 capítulos especiales que eran os COVID dispatches, que entendo que sendo un programa teóricamente sobre ciencia, estando diante da maior historia de ciencia da
década ou de principios do siglo, pois é perfectamente razonable que faigan moitos programas especiales, pero a mí parece pasou o mismo que a Eloi, acabaronme hartando. Eso por unha parte. Despois pola outra, creo que últimamente están, pese ao que acabo de decir, de que son teóricamente un programa sobre ciencias ou originalmente un programa sobre ciencia, creo que están basculando moito hacia a actualidade política ou un programa como de actualidade en xeral ou de reportajes en xeral, e eu, sobre todo, hacia finales do ano, despois de a morte de George Floyd, a morte tamén de Ruth Bader Ginsburg e toda a polémica pola súa sustitución no Tribunal Supremo de Estados Unidos, realmente é que hubo un montón de podcast, ou a min deu unha sensación de que había un montón de podcast sobre historia do Tribunal Supremo, sobre historia da discriminación racial en Estados Unidos, que eu, bendita seña, eu xa teremos bastante coa situación de España como para andar, ademais, coa política estadounidense, chegando a estes niveles de saber historia do Tribunal Supremo de Estados Unidos. É unha cousa que... Bueno, perdona, no, que ríome porque estou me lendo un libro de 700 páginas sobre historia de Estados Unidos. Entonces, quero decir, a ti hartache, pero a mí encántame. Claro, sí, no, o sea, falo como unha persona que acaba de empezar antes un libro sobre as expedicións do siglo XVIII para medir o tránsito de Venus en 1761 e 1768, é dicir, eu non vou a facer king shaming aquí, cada un ten os intereses ocultos ou oscuros tal que quere, pero pues a mí non me cadra, cadroume que eses me parecen un tanto pereza, volvemos ao de sempre. A min cousas de teatro dame pereza, creo que o meu resumen do ano. Tedes outros podcasts que non señan Radiolab que notarades ou que vos provocara esa ou nese impasse do COVID, que o contido que sacaron que vos botase para atrás? Eu o que notei é que baixou moito, non é que cambiara o contido, pero un podcast que me gustaba muchísimo, que agora voto que non o escoito, decir, creo que o escoito todo, pero que emitiron moito menos, é Reply All. Sacaron moitos menos capítulos, ou non sei, algo lles pasou a esa xente. Pode ser. Reply All este ano tuveron un sonoro hit, o capítulo da do ano, sí, o The Case of the Missing Hit, que en moitas listas está como o mellor capítulo do ano. A min gustoume, pero tampouco me pareceu, tampouco me volou a cabeza, personalmente. Pero quitando ese, a verdade é que estuve intentando facer repaso porque vamos a falar de eso, e non me acordo de nada máis que fixeran. Sei que fixeron un sobre QAnon, que recordo que estaba relativamente ben. Sei que seguiron facendo cousas cos formatos que xa son máis ou menos tradicionales, tipo abrir teléfonos durante 24 horas, recibir chamadas, e despois facer un podcast medio onírico, moi bonito con todas as chamadas recibidas, que ese sí que foi, creo, un deles, polo menos, foi un especial COVID, pero non recordo ningún capítulo original de eso, de reporterismo de este ano de Reply All, quitando eses dous. Non sei se... A ver, eu, de feito, non levei a conta, ¿no? Pero sí que pode ser, de feito, que sacasen menos contido, a verdad, non sei, pero non, a min non foi dos que me provocou, ¿no? Tampouco sei se ten nada que ver, pero isto xa é sálvame dos podcasts, pero non sei se o pillastes en internet, que parece que tuveron aí certos líos sindicales entre digamos, a xente de Gimlet e Spotify e ese tipo de cousas. Non sei se o vistes en Twitter ou algo así. Non sei se tería absolutamente nada que ver, nin se eso tuvo que relacionado con algo da época ou do ano que nos tocou vivir. Pero non foi un Reply All. Tampouco recordo moitos, pero non suelo recordar o de
o de QAnon, o do rapaz ese que foi para as Filipinas, esas cousas, a min sí que o recordo e gustoume tamén. E sí que me pareceu un pouco a altura dos bons episodios de Reply All, ¿no? Que bueno, que ao final investigan un fenómeno. O do rapaz das Filipinas non me sona de nada. Sí, era o relacionado con QAnon. Era un rapaz que fora ás Filipinas para traballar cos dueños de QAnon. É ese capítulo. Os dueños de 4chan, que estamos dicindo os dueños de QAnon, pero vale. Sí, todo ese lío. Sí, vale. A mí o que me deu a sensación é que o que contaban tampouco é que fose investigado por eles. É dicir, eles fixeron a maiores é posible que fixesen a entrevista en exclusiva do programador para ter sonido que meter de fondo, pero realmente todo foi entrevistar a dous reporteros que fixeran un libro, unha reportaxe sobre o caso e repetir a súa historia. Tampouco é que fose investigación feita por PJ-Bot ni nada polo estilo, que o mellor é completamente secundario, que a cuestión é que se é un bon programa e está ben feito e che enseña cousas que non sabes, pois xa chega, tampouco tenen por que facer eles o traballo, vai. Sí, para min desde logo non o que me traen os medios, casi igual hasta no nombre medios quere decir que son o medio, non teñen por que ser o origen de alguma maneira, non? A min non me nin me parar a pensalo seguramente hasta como digas, hasta que o comentaches agora, ¿no? Pero non, vamos, non foi un dos casos. Se queredes, teño un par de ejemplos que me deron así, que creo que naquela época estaba escoitando a raíz de falar con vosotros como se chama, o de Benjamin Walker, Theory of Everything. Sí, esta era unha cousa que estaba escoitando bastante, poñéndome un pouco o día e tal e cual, a raíz de falar con vosotros. Non me acordo en que capítulo mencionáramos e tal, en que capítulo dos nosos o mencionabas. Estaba escoitando moito e matoume o que os capítulos especiais quitaron un pouco as ganas e non o volvín recuperar. Despois pasoume tamén con un podcast que eu xa mencionei nestas conversacións, que Conversations with Tyler, que ainda editando da última vez, acordo, non é que tú estabas dicindo que igual algún día os coitabas de alguma maneira, non sei se chegou, pero pese a ternos deixado un ano de margen, ainda sigo coa mesma intención de o mellor escoitalo algún día, pero ainda non se deu o caso. Pois digo, fixeron un episodio ali co COVID que estaba ao nivel do capítulo que fixemos nosotros especial COVID, sen acritud, pero despois despois de falar entre nosotros e ver a Tyler falando, non me acordo con quen, ao mesmo nivel que nosotros, dixen eu, pois que pagou escoitando este sillón. Para eso escoito-me a min. Que autoridade moral ten. No, bromas aparte, ¿no? Ao final foi eso, ao final escoitei moito, pero para editar, ¿no? Pero sí que me pasou un par de... Esos son os que máis recordo, pero de esa época recordo totalmente fatiga e en algunha ocasión decepción. Teño a sensación de que, aínda que parece que volvemos á normalidade en moitos casos, que aínda me queda o pozo en moitos casos. E menos mal, igual hasta menos mal que non escoitei tanto naquela época, porque senón igual hasta lle tiña coñido manía a máis. É posible. Eu, por exemplo, un programa que creo que falaches del o ano pasado no repaso dos millores do 19 e que me suscribín e me gustaba bastante era More or Less. Todos os capítulos especial COVID, que son moitos, todos mo salto, non lle escoitei nin o primeiro. Era quer decir, porque fala de estadísticas e claro, as estadísticas nunha pandemia é algo que se move moito. Entonces, moitos capítulos meteron rollo. Claro, seguro que hasta foi un podcast que o petou incluso, que non me sorprendería para nada que incrementase moito a súa audiencia polo tema que tal, pero claro, a nosotros igual tiñanos e perdeunos un pouco. É outro caso como a Radiolab, non? Que realmente non poden deixar pasar falar de eso, porque evidentemente entralles de cheo no seu supuesto ou no seu teórico
campo de especialización, pero á vez hartan a base de falar do mismo sempre. Non sei se vos pasou, teño curiosidade se vos pasou, non sei se os coitades os dous, Planet Money e o Indicator. Sí, eu non os coito. Creo que tamén lles pasou que tamén houbo varios capítulos que eran un pouco non relacionado co COVID, pero relacionado cos extraños efectos do COVID na economía. Sin embargo, a mí en eses, aínda que non escoitei moitos, non me provocou fatiga. Pareceronme como anécdotas que realmente moitas veces eran moi de nicho ou que non estaban directamente nos medios un pouco tradicionales ou o que seña, a hora de campos da economía ou de sectores moi específicos. En general pareceume interesante e non me provocou esa fatiga. Exacto, a min que entrevisten ao dueño dunha tienda de muebles ou a un camionero ou tal, para dicirle, tú, concretamente, como viviches isto, pois é algo que non me fatigou en ningún momento. Porque non como viviches personalmente a nivel, se decir, se o colliches ou non, sino como che afectou ao negocio, me refiero. Eso, pois, quero dicir, pois a min sí que eu creo que tamén vai un pouco en como tratan o tema, porque son moi bons comunicadores, tanto os de Planet Money como os de Indicator son moi bons no que fan. Fagamos a pregunta contraria. Hai algún podcast que pola situación do COVID, etcétera, confinamento, chamade o que queira, pola situación vivida este ano, vos encontrásedes con que vos apetecía máis escuitar ou con que estabades escuitando ou con que empezastedes a escuitar e que agradecíades moito a posibilidade de telo? Eu si, se queredes xa entro nas que no que me alegrou do ano, digamos, na miña lista de podcast, no? Pero máis en concreto coa pregunta que diste, eu durante o verán das cousas que máis escoitei ou que escoitei así un pouco con máis interés ou en podcast que escoitei, creo que os mencionei noutro episodio, que era Terrible Lizards, que era un sobre dinosaurios. Foi como un soplo de aire fresco porque non había COVID ali. No Cretácico non había COVID. Bueno, minto porque realmente nun momento un dos hosts que é paleontólogo pois dixo que este ano non puido viaxar casi nada, no, pero nunca non era o tema nada isto, no? Mencionábase moi pouquiño, a verdad. E iso, a verdad, que a min sentou moi ben, escoiteino, bueno, ahora sacaron que ainda non empecé a segunda temporada, pero seguramente o sigue, seguramente escoitei un cachiño e seguramente siga escoitando. Eso nunha línea. E despois noutra línea, bueno, entrarei máis despois, no? Pero deixarei vos decir os vosos exemplos, pero tamén noutra línea foi de empezar a escoitar quizás máis podcast en Cadrón, igual Cadrón, pero podcast en español. E en concreto atopei un que é bastante cortiño que tamén me encaixou bastante ben en como escoito ou na miña situación personal, que non sei conocedes, que é Mixio. Suenamos? No. Sí, sona, pero é un de noticias de tecnología, son 15 minutos ao día e a verdad, bueno, saltome moitos días tamén por un pouco ese efecto diario de decir, pues é imposible que os coite todos, pero en general como que así é un pouco rápido, un pouco as noticias un pouco máis de, ás veces son moi de nicho e tal e cual, incluso algún hasta me serviu para o traballo, así fago moi interesante, pero sobre todo creo que o formato é un pouco máis de cortiño, rapidez, e se queres máis investigas máis, tipo a túa conta, tamén un pouco agradecín. Sendo así un tema un pouco tecnológico, pois non é todo o rato, pois eso, tampouco había ou polo menos cando empecé, é verdad que empecé descubrino, non me acordo se foi en outubro ou algo así, entonces tampouco houve moito COVID, esas cousas non era o tema, no? Como moito falaban da app, do radar COVID ou cousas así, ou en tal país, non tal, esas cousas. Non moito máis. E é un pouco poderei comentaros algún exemplo máis despois se queredes ou se temos tempo, pero eso foi un pouco das cousas que me acordei, no? Ese o de tender hacia capítulos máis cortos e
en general, eso, en certa época do ano, escapar do COVID porque tiña fatiga, basicamente. A mí, eu tamén fixen algo similar, ou non voluntariamente, pero sí que me estou dando conta de que da lista de podcast que teño aquí postos como os meus favoritos do ano, realmente non son podcast novos, sino que son podcast dos cuales descubrín este ano e me puxen a bucear no seu archivo, entonces acabei escoitando podcast de 2018, 2019, que tamén é un pouco, como dices tú, do Cretácico. Por outras razóns, non eran podcast actuales que falaban de... Nese caso, pois eran podcast actuales que falaban da súa actualidade, pero era unha actualidade pre-Covid tamén. Por exemplo, por poñervos xa exemplos, descubrín este Anologies. Non sei se vos falei de él, non sei se vos sona. No. Sí, falache del, non? Falei de él, non? Como repite o nombre, non? Ologies. Ologies, non me sona. Pois non me olvideime, perdona. Eu creo que te fixo feliz en outubro, eso. É probable porque foi cando me puxen a escoitalo, eso, facer o buceo completo de descubrilo e decir, vale, pois vou empezar desde o principio hasta o día. E agora mesmo xa estou ao día, en diciembre de 2020, xa volve a haber COVID e xa non me pon tan feliz, oye. Pero sí, bueno, é un podcast no que investiga, no que entrevistan a investigadores predoctorales ou a doctorandos ou a doctorados especializados en cousas moi concretas. Entonces, un pouco o xogo de palabras de ologies, pois é de intentar buscar cal é a oloxía na cual están especializados cada un deles, os protagonistas de cada capítulo, digamos, os entrevistados de cada capítulo. Por exemplo, pois hai dendroloxía, que é un que escoitei fai pouco, ou escorpioloxía, son evidentemente pois especialistas en bioloxía de árboles unha e bioloxía de escorpios a outra. E realmente pois é iso, non hai COVID. Como probablemente haxa un de paleontoloxía, por cierto, ahora que penso, ou incluso máis especializado que paleontoloxía, que seña unha persona que fixo o seu doutorado en etapas reproductivas do tiranosaurio rex ou algo polo estilo. Entonces a gracia do título pois é que a muller pois se buscaría un nombre en latín que máis ou menos signifique etapa reproductiva do tiranosaurio rex. Un pouco sería esa idea. É xente falando pois de algo que é ao final a pasión da súa vida ou a pasión aquelo que lles levan dedicados 10 anos e que é unha cousa completamente oscura en fin, un nicho residual que non lle importa a naide, pero que a eles lles importa e lles gusta. Son xente apasionada que se comunica ben, que dá gusto escuitalos sobre as ferramentas de caza da xente da Edade de Piedra en México ou Centroamérica, por exemplo, que é un capítulo que estaba moi ben. Pues non sei por que vos soltei todo este rollo. Bueno, eso sí, porque eso, que son capítulos que nos que tampouco hai COVID. Xa, pues a min o que me pasou é que, bueno, podo vos facer unha lista de todos os que me suscribín este ano. Agora acabo de darme cuenta de que dos que me suscribín, realmente os que cheguei a escoitar e me mantuveron a atención son todos podcasts que contan algo histórico, algo de 50 anos atrás, 100 anos atrás, ou vamos, que non son de actualidade, por lo tanto, non hai COVID. Eso foi o... por exemplo, vendo aquí diante a lista, dos que me escoitei foron The Last Archive, o de historia de Gilles Lepore de Pushkin Industries, This Day in Esoteric Political History, que é de... bueno, eso, de historias extrañas da política americana, que é un podcast que está na rede de Radio Topia. Sí. Wind of Change, que creo que xa o comentamos, ou non sei se entre nós ou no podcast. Sí.
X-Ray, que foi o único podcast que escoitei en Spotify, o único podcast que escoitei en español este ano, novo. Digamos, no 2020, vaya. Que opinas? Son todos de temas históricos e de pre-COVID. Que opinas finalmente de Wind of Change? Que creo que non cheguei a escoitar a tua opinión definitiva. Creo que probablemente che contaminase a tua opinión definitiva coa miña antes de que te formases tú unha por completo e despois non cheguei a saber moi ben o que opinabas ti. Sóname de que no capítulo eu creo que escoitei 13 eu creo que do escoitei podcast. eu creo que escoitei antes que a ti, porque o ser de Gimlet colgábano todo en Spotify, a partir do cuarto capítulo, un fin de semana que tuven que adiantar traballo, que tuven traballando pola miña cuenta na casa durante o confinamiento, escoiteime no fin de semana pois do 4 ao 10, ou así, todos os capítulos que quedaban colgados. The Wind of Change, recordo que se iba moito polas ramas e buscando teorías extrañas e tal, que bueno, que un pouco era o sea, ali non parecía que houbera nada da premisa inicial, entonces o tío pois tiñase que buscar historias, pois cada capítulo pois íbase pois falando pois sobre, non me acordo se era Nina Simón ou algo así, que non tiña nada que ver co tema, ou íbase bastante por todas as ramas en vez de ir ao fío principal. Pero sí. Gustoume, que quero dicir, sí que non era moi lineal, pero era entretenido, era unha forma de desconectar. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada original está en Podgalego. podgalego.agora.gal. Tedes unha lista de podcast favoritos deste ano e demais? Eu non teño listas, eu o que teño é o que vos estou dando. Vale. Sí, eu xa che dixen unha lista de podcast así ao bruto. Teño a lista diante de todos os que me suscribín. A maioría podo vos decir, pois este suscribe, pero ainda non empecé a escoitar. Ou este, quer dicir, podo che facer un repaso rápido en 2 minutos. Pero ti se ti tes Noé, igual se tes unha tes unha lista e queres comentar. Compártenos a tua lista, Noé. Fixe unha pequena lista, teño uns cuantos comentarios fonlle buscando algo de xeito ou algo de conexións entre elas, entonces máis ou menos a miña lista sería realmente creo que vou contradicir o que teño dito antes, porque outra cosa que pese a que o COVID como tema en general me deu bastante pereza, ao final o que pasou co COVID foi que houve moita xente que empezou podcast novos porque se veu con máis tempo libre do que tiña. Entonces, por exemplo, Rishikesh Hirway de Sound Exploder empezou un podcast de cociña con Samin Nosrat, efectivamente, un podcast chamado Home Cooking que creo que xa deron por rematado definitivamente xa un par de veces, pero creo que desta vez xa é a definitiva, creo que ao final deberon facer 10 ou 12 capítulos, e que é un podcast expresamente feito porque había COVID e co COVID, digamos, como excusa, porque a idea era que Samin Nosrat dese consellos á xente de que cociñar estando en cuarentena coas latas de conservas que tiñan guardadas, pero ahora, da verdad, pues, o COVID tampouco existía, non é tanto como no Cretácico, pero, bueno, era pues, un podcast lixeiros con bromas, xogos de palabras, dous amigos que son amigos entre eles, pero que che dá un pouco a sensación de que son amigos teus tamén, rindo e pasando e ben, hasta que chegou un momento na final de ano no cual creo que, bueno, en fin, falar de spoilers é un pouco ridículo na situación, pero a mai de Rishikesh Hirway morreu precisamente de COVID este ano, entonces de repente ganou, o sea, foi todo moito máis. Houve un capítulo que foi devastador,
brutal, emotivo, sorprendentemente emotivo, a traición casi. Ese foi, digamos, o meu podcast do ano, creo. Ese é o caso máis extremo. Teño outros podcasts moito menos con moito menos peso emotivo, pero que tamén están feitos na mesma situación. Como Ellen Nanjiani e Emily B. Gordon, que tiñan un podcast de videoxogos fai anos, que se chamaba The Indoor Kids, pois agora fixeron un podcast a principios da primeiro confinamento en marzo ou abril, que se chamaba Staying In with Camila and Emily, que estaba bastante ben, tamén pararon. Este home Nate Dimeo, o de Memory Palace, unha persona coa cual normalmente teño unha certa relación de amor-odio porque non acaba de gustar de todo o seu estilo como podcaster, pero empezou un podcast de películas con Karina Longworth, de You Must Remember This, que tamén disfrutei moito. Teño algún máis por aí. Meddling Adults é un podcast de humoristas intentando resolver os casos de libros de Enciclopedia Brown e de capítulos vellos de Scooby-Doo. Moi ridículo, moi gracioso, moi lixeiro, e tamén feito exclusivamente porque había, digamos, porque había confinamento e todos estes humoristas pues, non teñan outra alternativa a facer podcast. Bueno, esa é un pouco a miña lista. Son, como vedes, todos bastante lixeiros e bastante pouco densos este ano. Pensaba que meterías na lista tamén a Phoebe Reads a Mystery. Pois mira, falando das relacións de amor-odio e de podcast que entraron e saliron, acabei cansándome de Phoebe Reads a Mystery. Sí, vale. Pareceme razonable. Sí, o sea, a mí pasa o mismo. Sí, non é necesario explicarlo, creo. Capaz que me poño a escoitalo e agradecerei ter ao final é un audiolibro, pois agradecerei ter un libro que escoitarme no seu feed, pero realmente non era para seguir día a día. Podía ser fixose moi pesado. Valía para poñerse para a hora de dormir, basicamente. Rama, ti non sei se queres, ti tes lista similar ou tu xa dixeches que tes demasiados podcasts e un pouco como a mencionar na lista, ¿no? Pero non sei se queres igual facer algún highlight ou algo así que non mencionáramos hasta ahora. Bueno, eu mencionei o de This Day in Esoteric Political History, que eu creo que é un podcast que pese a ser como xa o dice no propio título, moi esotérico, o sea, de cousas moi concretas temas totalmente olvidados e tal. Os presentadores fano moi ameno, é moi entretido, además dura 20 minutiños, son 2 a semana ou unha a veces. A min eu creo que dos que empezaron durante o 2020 non creo que non ten nada que ver co COVID, que isto xa estaba planeado de antes. Non sei se empezaría antes incluso, en febreiro. Creo que probablemente sí. Pero bueno, que é algo que aínda que escoito con interés, que espero que me fai gracia escoitar falar dunha sesión de fotos de Dukakis montado nun tanque que lle costou unhas elecciones, ou de por que Obama se puxo un traxe marrón en unha sesión, ou chorradas así, pero son curiosas. E despois de Last Archive de Gilles Lepore xa dixen que empezará este ano. Vamos, para min o estilo é moi parecido a Throughline, no tema de recordar cousas da historia que son pouco conocidas, aínda que esta muller é máis da cultura occidental, non é, vamos, como Randall del Fatah, non me vou atrever a decirlo porque non me acordo do nombre de Randall del Fatah, Ramtin Arablouei. Ramtin Arablouei, non me acordaba do nombre de Ramtin Arablouei. Bueno,
Bueno, claro, esta muller é de Massachusetts, creo, non é dunha minoría, digamos, na cultura occidental, pero é moi, digamos, é unha estudiosa da historia, vamos, é profesora en Harvard e a tipa sabe muchísimo do tema e búscase puntos de vista moi extraños e intenta conectar cousas, que iso é algo que me gusta moito na súa forma de narrar, porque non é solo podcast, tamén estou lendo un libro agora. Gústame moito como vai, pois saca unha anécdota, contache unha período da historia e contache outra anécdota e enlazache a primeira ca última e cousas así. Tanto un como outro, pois serían os que destacaría deste ano, a verdade. Xa os mencionara antes de pasada, ahora dixenvos así algo máis en profundidade, pero así de, vamos, o que non tiña nada preparado, así que o que se me vai ocurrindo. Ben, está. Eu xa, se queredes tamén, é por ir cerrando un pouco a esta non sei como digo, non? A cadena. Eu non teño moito para mencionar, aparte do que fun comentando, non? Foi máis un ano de salidas que de moitas cousas novas, pero sí, para min, para destacar unha cousa que está medio relacionada é que empecé a editar en serio, creo. Editei uns cuantos capítulos, un par deles, ou xa non sei se vai por o terceiro. A túa entrada nos podcast favoritos do ano é nada original, non? Que postes a escoitar a Tyler Cowen, pois mellor escoitaste a ti, claro. Tal cual, como dixen antes, se é por aprecio propio aprecio de nosotros mismos, pero tamén en volumen escoitei, pero a raíz de un pouco de aprender a editar realmente, entretúveme con isto e foi un placer realmente. E relacionado con eso, igual unha cousa que non facía antes é, igual non vos facía moito caso nas recomendacións inmediatamente, ¿no? Cando, sabes, non as apuntaba no momento, pero ahora editando sí que cousas que eso, pues realmente estamos editando como episodios que gravamos hai moito tempo, ¿no? Pero claro, eu vou vos escoitando e ahora sí, con calma, apunto as vosas recomendacións e vai caendo, ¿no? Pues aínda agora pues estou empezando a escoitar, pero creo que é posible que quede Today in Focus, que Rama o ano pasado meteu como highlight do ano. Tras moito insistir tamén en varias ocasións, non só no podcast, sino por WhatsApp, escoitei. Porque non sería outra cousa que non pesado, a ver se o adivino, foi o de música, non? O de box de música. No, pero xa que empezaches, di máis, a ver se adivinas. Pero é recomendación miña. Sí, eu creo que mo comentaches ti, e de feito sorprendíache que eu non o escoitase. Carai, Javier. Non sei, é recomendación túa. En español. Como vexo que non terminades de atinar e tampouco nos vamos a alargar, tamén unha cosa que escoitei moito e non sei por que non estaba escoitando hasta ahora, xa o comentáramos varias veces, Catástrofe da Violeta. Claro que sí, hombre. Vale. Bueno, todo eso foi un pouco, ou moitas delas foi por oíros ou reescoitarvos mentras editaba, así que gracias por algunhas delas. Bueno, basicamente ahora non estou tomando notas, isto que recomendas quizás empece na miña lista dentro de bastante tempo. E bueno, non vou repetir esas que comentei. Sorprendeume tamén que ni sequera chegarades a mencionar El Hilo de Radio Ambulante. Non sei se escoitastes ou non, que entrou na vosa lista, pero eu non escoitei todos, pero foi dos poucos que con temática COVID que tuven ganas de escoitar. Precisamente, eu estou suscrito, escoiteino, pero digamos, saltándome, non o escoito todas as semanas. Eu creo que me coincido na época na que Radio Ambulante fixo un capítulo especial sobre de COVID de unha muller que lle teña que dar clase á filla. Despois recomendaron El Hilo e El Hilo tamén iba sobre o COVID e dixen, bueno, mira, pa outro momento non. Bueno, eu a verdade non sei, xa vos digo, a min sígueme aportando unha cousa que son doutra maneira, pero historias de Latinoamérica que senón non me chegan.
a verdad que sigo agradecendo e casi digamos como que información sobre o resto de países de Europa, información de América, de alguma maneira acaba chegando de outra maneira, non? Seña a través de outros exemplos, pero de Latinoamérica non chega, entón a verdad que sigo apreciando e está aí un pouco para quedarse. E a verdade non creo que non quero mencionar ningún máis, xa hai algún que teño aí un pouco todavía testeando, pero non vale a pena mencionar no 2020, xa vos darei a chapa con eles se finalmente se quedan. Sí, última cousa, algo que vos alegraste esta última semana de Navidades, máis algo supoño que da familia, en maior ou menor medida. What's bringing you joy lately, basicamente? Eu creo que xa o falei, a verdad, porque volvo a falar da boa de Gilles Leport. Empecé o primer libro que empecé en 2021. Bueno, minto, o primeiro que empecé foi o de Ignatius Farray, pero Ignatius Farray, que xa dixete. Ese linxo nunha patada, é moi entretido, pero é unha memoria, conta a súa vida estrafalaria. O seguinte que escoitei, o que estou lendo é o de Gilles, porque este vai me levar o meu tempiño, eso, son 700 páginas e de letra pequena. Pero levo 2 capítulos e estou disfrutando moito, porque conta, bueno, pues, é un libro nun solo tomo que recopila toda a historia dos Estados Unidos e está, pues, no que levo leído, pues, centrada, pues, no descubrimiento, fala de, pues, das campañas de Colón, de Cortés, e despois de como empezaron a vir os ingleses nunha segunda ola máis tarde a Norteamérica, fala tamén moito de como era a relación cos indígenas, de como empezou o comercio de esclavos hacia Norteamérica, porque originalmente pues, era algo que os ingleses non xa tiñan como medio abolida a esclavitud en Inglaterra, pero que digamos que as colonias se viña ben facer a vista gorda. Empezaron a comerciar cos españoles e cos portugueses, e os portugueses pagabanlles con esclavos e os outros non dixeron que non. Eso son historia de Estados Unidos, creo que desde un punto de vista máis inclusivo a outra, intenta narrar non só desde o punto de vista white anglo-saxon, eso é algo que é de agradecer, aínda que ela seña white anglo-saxon. E nada, está moi ben. Escribe moi ben esta muller, é recomendable. Bueno. Ten un libro que debe de ser bastante máis lixeiro sobre Superman ou Superwoman, efectivamente. Sí. Que sería o que iría eu. Igual tamén merece máis a pena. E nada. Ti, Noé, ou Eloi? Eu, pola miña parte, a verdade, eu estuve de vacacións tamén, e a verdade que non estuve, digamos, consumindo moitas cousas así de cara a recomendar tamén, como tuve un pouco de tempo libre, o que estuve facendo foi estes proxectos que me poño ou ideas locas que despois nunca chegan a nada, entonces estuve me entretendo bastante con iso. Se algunha vez chega algo xa vos lo contarei noutros episodios, xa vos lo traerei cando vos faga. Un día algún dá para un cacho de episodio gordo que vos traigo a historia, pero todavía no. E de cousas así para recomendar, pues, vin a semana pasada, estou vendo tamén recomendacións e gustoume hasta ahora o que vin, recomendacións deste mismo podcast, Losers ou Perdedores, de a serie esta de Netflix, e vino, así que unha vez máis vou tarde con recomendacións, pero agradecer que despois de editalo escoitar 50 veces o mismo para borrar cousas e tal, que se acabe quedando. Viches o capítulo do curling? Ainda non, quedeime no de Suria Bonalí, pero acabarei a temporada. Acabáronse máis vacacións, entonces quedamos un pouco aí a medios, pero acabarei vendo. E tamén en Netflix vin esta semana When They See Us,
que tamén, pois, bueno, un pouco na línea de historias americanas un pouco específicas que comentaches así, Rama, non sei se conocedes, serie de Netflix. Sí, sobre... vin esa serie, vino ano pasado tamén. Pois eu vine ahora en Navidades e a verdade que gustoume bastante tamén, é o máis así reciente que recordo así como recomendación que me entretuvese, aparte desas outras cousas que non chegaran a ninguna parte. Que nos quedamos co misterio de saber que son. Hype. Faltas ti por What's Bringing You Joy. O que me está alegrou un pouco a semana, ou bueno, a verdade é que digo un pouco porque eu acabo de empezar. Foi o libro de En busca de Venus que vos comentei antes que me comprei impulsivamente cando iba á librería, francamente, a comprarlle un regalo ao meu afillado, e en lugar de eso acabei cun libro de 500 páginas así para min, para ler durante esta semana, porque despois tampouco sei moi ben cando vou facer. Pero bueno, o caso é que estou un pouco na mesma situación que a ti, Javier, pero eso, que me... Sí, recomendando algo que levas o 5%. Efectivamente. Entonces recomendo as primeiras 5 ou 6 páginas de En busca de Venus. De todo o demais te pita de que tamén, pero de momento as 5 ou 6 páginas con conocimiento de causa, nada máis que o primeiro capítulo. How's your money feeling? It's about to feel happier with a certificate from Happy Money's partner, Michigan State University Federal Credit Union. Elevate and increase your savings with 18-month terms and only a $500 minimum. And the happiest part? MSU FCU certificates yield 4.5% APY annual percentage yield. Now that's a happier side of money. Elevate your savings. Go to happymoney.com/MSUFCU. That's MSUFCU. Funds insured up to $250,000 by NCUA. The APY is accurate as of the 12/1/2023 dividend declaration date. Early withdrawal penalties do apply. Fees may reduce earnings on the account. Any monthly withdrawals or transfers reduce earnings.